en punto do mediodía, cambiamos de asunto porque, verán, situámonos agora no porto de Ribeira. Ali levanse un tempo que ver un atuneiro arribar nas súas costas é xa unha utopía. Ali alertan de que ou se fan obras de ampliación dese porto ou vai a converterse simplemente nun porto de paseo coas conseguintes perdas económicas que iso conlevaría. Houbo un tempo no que traballar como estibador nos portos de Ribeira e da Pobra do Caramiñal era o principal sustento para un bo número de familias. Os buques chegaban anos atrás cargados de atún e as empresas encargadas de representar os intereses do naviero tiñan ata lista de espera. Pero eses anos de bonanza son hoxe auga pasada. Os portos, que foron unha referencia europea no desembarco desta materia prima, hoxe, ante a falta de operadores, reciben o atún a contagotas. Tanto é así que na actualidade ver a un atuneiro atracar no porto de Ribeira pode considerarse algo totalmente excepcional. E todo isto a pesar de ter asentadas en Arousa as conserveiras líderes a nivel estatal. Así nos lo conta José Ignacio Prego, de Consignaciones Barbanza. Hace unos 10 años estamos en unos niveles de 90.000 toneladas anuales y este año pasado me parece que fueron sobre 38 o 40.000 toneladas. Y eso se nota pues en menos trabajo, se ven menos barcos aquí y parece que esto casi va a quedar como un muelle de paseo. Pero por que cada vez atracan menos barcos nos portos de Ribeira da Pobra? A chegada de atún en contedores ten a culpa. Cada vez son máis as mercadorías transportadas nestas enormes caixas de metal, e os túnidos son unha delas. Pero certo é que eses contedores nunca chegan aos peiraos de Ribeira e da Pobra. Ningún deles conta coas dimensións e cos medios necesarios para poder recibilos. Polo que nestes portos só descargan en granel o atún que ven en barcos frigoríficos. Está llegando sobre todo lo que es el lomo elaborado, pero también pescado a granel en contenedores, y este puerto tendrían que hacer una ampliación grande y adaptarlo para terminal de contenedores. Dende as empresas consignatarias exixen solucións que garantan a supervivencia do sector. Volverán os atuneiros a atracar nos portos de Ribeira da Pobra como antano? 12:03 minutos, falábamos o outro día, verdade, Gloria, a necesidade que teñen os nosos portos pois de ampliarse ou morrer, Por aí ven o problema. Dificilmente recuperable este tema. Sí. E unha vez máis, unha pregúntase por que non o vimos vir ou si que tipo de intereses hai, porque o atún que chega descárgase en algún outro sitio. O sea, non se tira ao mar. O sea, de feito están indo a Marín e a Vigo, nada que decir, en Marín e en Vigo, pero claro, hai zonas que están perdendo a función para que foron creadas, con uns portos estupendos e maravillosos, como é o caso de a Pobra e Ribeira, en que se van a quedar efectivamente para mero paseo. Claro. Porque, entre outras cousas, cando empezan a ter traballo e chegan atuneiros, non encontran quen nos estibe. Exacto. Quen estibe o produto. Por qué? Porque ven case todo ahora mesmo un dos motivos, ven case todo en contedores, co cal para iso hai que ter un porto preparado, cunha tecnoloxía preparada, non hai maneira, o atún ven xa procesado. Acabouse aquilo de chegaban os atuneiros, chegaban os camións, botaba salir o atún e de vez en cando os veciños collían algún que o arrancara nunha frenada, como che conto, isto vino moitas veces, nunha frenada caía un atún que tiñas que levar a toda a familia para collelo, o grande que era para levar para casa. Isto é así, iso acabouse. As reglas do mercado o cambiaron totalmente, contámoslo o outro día, o comercio marítimo xa pasa por esos grandes contenedores, como a Punta Gloria, e o tes o porto adaptalo para collelo ou quedaste fora. E sobre todo todos os empregos relacionados con elo. Falamos dos estibadores, non? Os estibadores, o tema tamén foi que no seu momento, fai xa anos, se liberalizou o sector dos estibadores, co cal eso permitiu que outras empresas... de todo o que trouxo aquela historia. Que outras empresas pudieran acceder a facer ese traballo tradicional e típico dos estibadores, pois agora outras empresas... Pero claro, aquí o problema está na tecnoloxía, no que decía que hai que adaptar eses portos pois ás grandes plataformas, ás grúas, por exemplo, para mover eses contenedores, ter as máquinas necesarias. Claro, para iso hai que ampliar, adaptar nosos portos e require dunha inversión, dunha Sí, sobre todo porque é unha mágoa que tamén apuntaba aquí Gloria, non? Que ao final solamente as a 2-3 portos de todas as rías que temos aquí en Galicia que acaben absorbendo isto que ahora mesmo queda cartos, non? Claro, é
moi difícil que sexan máis de 2. A ver, en Galicia é unha comunidade pequena, é dicir, tampouco é moi, creo eu, que non é posible que teñamos 4 ou 5 portos desa dimensión, non? Lembrade o que acontece co ampliación do porto exterior de Coruña, non? É dicir, aí hai unha batalla por atraer barcos que está a infraestructura e falta barcos que se acheguen ata aí, non? Pois entón isto igual nos leva a que ese cambio nos mercados internacionais ou do xeito de transportar o peixe manel, pois leve, bueno, a melancolía, non? Como di Carla moitas veces, é melancolía, pero o mercado é o que é, sempre hai oportunidades, sempre hai claro, tes unha inversión, como decías ti, o Puerto Exterior de Coruña, pero é que ao lado enfrente tamén invertiron un montón de miles de millóns no Puerto Exterior de Ferrol. Costemos, si podes ir andando, 10 minutos andando. Entón, compite polo mismo. De Ferrol, vamos a decir, ahora te terá que ir para contenedores, porque era carbón para as pontes, pero o carbón non ven. É unha inversión tamén media morte. Que non lo decían os armadores o outro día, o comercio agora por mar tende a ser en contenedores e ademais cada vez máis grande. Eso está así asentado, non vai a cambiar. E ademais cada vez máis grandes para maximizar os recorridos, non? O problema é que parece como que non vemos vir. De pronto, non sei, oye, no fútbol hai ojeadores. Non é fácil tampouco adaptar. Alguén deu a Messi. Claro, pero tamén hai que entender que non é fácil adaptar uns portos máis tradicionais que os que temos aquí en Galicia, ademais, as novas necesidades. É dicir, é normal que a economía busque a maior rentabilidade, que os produtores, que os transportistas busquen, en fin, a maior rentabilidade, non, para o seu negocio. Pero tamén adaptar os portos a esas necesidades é difícil, non podes adaptar 5 portos nin 10 portos. No, claro. Tens que decidir onde queres facer determinado negocio como nivel aeroportuario, por exemplo. Para competir. A vez que fas eso, tens que ter moito cuidado de onde o estás quitando, que lle vas a dar para que esa poboación non se resinta. Totalmente. E para eso, volvo a decir, hai ojeadores que ven a Messi. Hombre, a ver, bueno, aquí hai señores que están para estaremos moi pendentes tamén deste asunto no termómetro, 12:08, como a hoxe, lle imos a